Bienvenidos a Xornada Adiantada do Grupo 13 Autonómica, que todos os lunes a partir das 10 da mañá teñen completa información cos nosos compañeros e colaboradores como é o xornal Faro de Vigo, noso compañero Xagarós. Este domingo, ás 12, xogan Pontellas e Tomiño en San Campio 2. Ali estaremos, os de minuto 91, o partido Pontellas-Tomiño. Un Tomiño que vai xeudo preferente e un Pontellas B que recibe a un dos equipos que quere ascender. Voltar de novo a preferente, un equipo que estuvo na terceira. Odito, minuto 91, co Pontellas-Tomiño. Ás 12 do mediodía estaremos en San Campio. Este domingo, 6 de outubro. Pola tarde xogan outros encontros. Partidazo, que se xoga en Tamiga. Louro, Riba de Louro. O Progresista recibe o Goián. O Rivera, o Cañiza. O San Salvador de Budiño, en Cataboy, o Alpinista. Un equipo que estivemos con eles a pasada tempada nese derradeiro partido. E descendeu a esta categoría. Tire Sanguiñera. Alerta Visita Tui. Neves Arbo. Xinzo San Juan. E o Guayense recibe a un dos líderes, a Unión Deportivo Mos. O luns a partir das 10 da mañá, información cos marcadores destos equipos. Grupo 13, Segunda Autonómica, en minuto 91. Máis deporte, máis fútbol. Autonómica, Grupo 13. Seguimos os nosos equipos. Riba de Louro, Tire, Arbo, Cañiza, Louro, San Salvador de Budiño, Alerta de Sanguiñera, Unión Deportivo Mos, xogan en minuto 91. Siga a súa liga os luns. A partir das 10 da mañá, os marcadores. Coa información e a colaboración de Faro de Vigo en minuto 91. Máis fútbol, máis deporte. Síganos. Vamos xa ca clasificación agora mesmo nesta cuarta xornada na Autonómica Grupo 13. Primeiro, siguen con 7 puntos, 5 equipos: As Neves, Mos, Budiño, Arbo e Progresista. Con 6, Oiense. 4 puntos para Xinzo, Tameiga, Pontellas, Rivera, Alpinista. Con 3 puntos, Cañiza, Tomiño. Con 2, San Juan. E con 1, Alerta de Sanguiñeda, Goián, Ribadonoro e Tide. A vindeira fin de semana, minuto 91, desplazarase ao campo da Santa Columba. Un partidazo. Daqui da zona, o Ribadonoro recibe a Unión Deportivo Mos. Estaremos neste partido. Gran campo de fútbol, amplias instalacións para entrar con nosa unidade móvil, que desplazamos aos campos donde temos cabida para él. En estos campos hay suficiente espacio para montar a nosa unidade móvil. Ali traeremos os protagonistas do partido. Por lo tanto, este domingo ás 12 estaremos no San Campio, Pontellas, Tomiño. Pola tarde, na Gándara, Casela, Ribadumia. E a vindeira fin de semana, lembren, a xornada número 5 estaremos no Riba del Ouro, Unión Deportivo Mos.